Moi bons días. Iniciamos o pleno do mes de xullo. O primeiro punto do orden do día, aprobación da ata sesión anterior do 22 de abril de 26. Algún comentario sobre a acta? Non hai comentarios. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 2, expediente 1731 do 2026 e sobre inventario de viais e catálogo de bens. Doña Ruth Álvarez ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Hoxe, compre salientar que estamos neste punto pasados xa uns anos dende o concurso de ideas que se celebrou sendo alcalde don Jesús Vázquez Almuíña, con o obxectivo de analizar toda a antiga PO 552, a carretera autonómica, estrada autonómica, ao seu paso por Julián Valverde ata a Rúa Areas, dende a rotonda de inicio de Sabarís ata a rotonda da Curva do Manco, dividíndose en distintas fases de actuacións. Pasaron uns anos, pero podemos celebrar que o obxectivo inicial de mellorar as infraestructuras viarias e as instalacións materializouse, cumprindo así os nosos obxectivos e os nosos compromisos cos veciños de Sabarís. Unha mostra máis da capacidade deste Goberno de chegar a acordos con outras administracións e a que se está vendo reflectida en Sabarís e, en concreto, o convenio entre o Concello de Baiona e a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras da Xunta para o financiamento das obras da fase segunda da humanización interior de Sabarís, polo que hoxe traemos esta rectificación de inventario no que se inclúe un treito da antiga estrada nos tramos da Pontevedra 552, nos tramos de Julián Valverde e Porta do Sol, cunha longitude de máis dun kilómetro, en concreto 1.137 metros, o que supón unha superficie de 14.257 metros cuadrados e vaise incluir no inventario dos bens do Concello de Baiona. Polo exposto, previo dictame favorable da Comisión Informativa, elevamos ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a rectificación do inventario de camiños e vías do Concello de Baiona a fin de incorporar a ficha elaborada con ocasión do cambio de titularidade a favor do Concello de Baiona do treito antigo da estrada Pontevedra 552 xunto co seu dominio público viario. Segundo, aprobar a ficha elaborada polo Departamento de Urbanismo do Concello de Baiona. Terceiro, expor ao público o expediente por un prazo de 20 días hábiles no taboeiro de dictos do Concello e no BOP. Se non se presentan reclamacións, entenderase elevada a definitiva a rectificación do inventario. Cuarto, unha vez aprobado definitivamente, remitir o expediente completo á Comunidade Autónoma e a subdelegación do Goberno a efectos de dar cumprimento ao establecido no artigo 86 do texto refundido de réxime local e o artigo 32 do Regulamento de Bens de Entidades Locais. Moitas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias, bo día a todos e a todas. Bueno, máis alá de asinar aquí o convenio que se trae unha modificación do inventario municipal. Refírome a isto pola exposición que fixo a portavoz do Partido Popular. Xa se luciron no seu momento desa capacidade que teñen de conseguir convenios con outras entidades. Xa non vamos a volver a entrar e a discutir iso. O que me refiro é que, como se trae unha modificación, creo que o que ven aquí precisamente neste punto é a incorporación deste vial. Por lo tanto, o Partido Socialista debe votar a favor. Don Iago Pereira. Bo día a todas e a todos. Ben, máis alá da autopublicidade que se dá á voceira do Partido Popular, hai que lembrar tamén que hai moitas promesas e unha das máis potentes que tiña o Partido Popular na súa campaña, que está sin cumprir, quedando prácticamente 1000 vivendas por facer a falta dun ano. Máis alá desto, informes favorables, voto a favor. Doña Ruth Álvarez.
Ben, penso que cando as cousas se fan ben son para comentalas unha e mil veces. Neste senso, temos que dar a noraboa a quen corresponda, sobre todo neste caso os veciños de Sabarís, que son os que se ven beneficiados da grande inversión que se fixo en Sabarís para a prol do beneficio dos veciños, principalmente dos veciños. Non se trata de poñerse medallas ou non, dende logo nos penso que poderemos decir que estamos traballando ben e os feitos están aquí, non son solamente palabras, sino que son constatables. Entón, sin máis, penso que non temos máis que engadir. Sí, don Carlos Gómez. Bueno, insistir, hai comentarios que creo que sobran, señor Álvarez, e non vamos a entrar máis en materia de autobombo, como decía o portavoz do BNG. Neste caso, insistimos que é algo que hai que facer, é algo necesario para manter actualizado o inventario municipal e, polo tanto, votamos a favor. Don Iago Pereira. Correcto, señor Álvarez. Non se trata de poñerse medallas, como acaba de decir. Foi o que vostede fixo, nada máis. Voto a favor. Doña Ruth Álvarez, que rematar. Eu non teño que poñerme ninguna medalla porque, por suposto, aínda que formo parte deste equipo, isto ven de moitos anos e non se trata, volvo a repetir, de poñerme unha medalla, simplemente se trata de que hoxe é un día de ledicia, porque dentro dos pasos que se teñen que facer temos que incorporar estes viales dos que falamos, efectivamente hoxe o que vamos a facer, pero está dentro dun traballo de anos e dun traballo que se está vendo materializado, e hoxe toca felicitar por ese traballo, precisamente, pois os veciños que son os que van a beneficiarse de todo isto. Repetireino hoxe e 1000 veces. Moitas gracias. Decir que o patrimonio municipal evidentemente se incrementa non só con unha nova rúa, sino ademais con unha rúa con as mellores infraestructuras posibles, non? Un problema que hubo durante moitos anos en esa parroquia e que ahora queda definitivamente solucionado. Os comentarios que fai cada grupo son en democracia se respetan, poden gustar máis ou menos, pero evidentemente cada un fai os comentarios que corresponden e máis cando se fala de un punto concreto como estamos a falar hoxe. Bueno, procedemos á votación, votos a favor, unanimidade. O punto número 3 do orde do día, o expediente 2248 do 26, tamén sobre inventario de bens do Concello de Baiona. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. A urna do Santo Enterro, que, como ben sabemos, atópase depositada na igrexa de Santa María de Baiona, é propiedade do Concello de Baiona, foi donada por Fernando Barreiro Figueroa o 31 de marzo de 1866, a súa autoría é de Ángel e Santiago Jalda, e hoxe traemos ao pleno a inscripción no inventario de bens do Concello, concretamente no epígrafe de mobles de carácter histórico, o paso completo, é dicir, a urna do Santo Enterro e o Jesús que está no seu interior. Elevamos ao pleno, previo dictame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a rectificación do inventario de bens a fin de incluir no mesmo, na sección de bens mobles, o ben denominado Urnado del Santo Entierro, inscripción que se deberá facer no epígrafe terceiro, mobles de carácter histórico, artístico ou de considerable valor económico. Segundo, aprobar a ficha elaborada pola técnica do Arquivo Histórico e Biblioteca do Concello de Baiona. Terceiro, expor ao público o expediente por un prazo de 20 días hábiles no taboleiro de dictos do Concello e no BOP. Se non se presentan reclamacións, entenderase elevada a definitiva rectificación do inventario. Cuarto, unha vez aprobado definitivamente, remitir o expediente completo á Comunidade Autónoma e á Subdelegación do Goberno a efectos de dar cumprimento ao establecido no artigo 86 do texto refundido do réxime local e o artigo 32 do Regulamento de Bens de Entidades Locais. Moitas gracias, don Carlos Gómez. O Partido Socialista debe votar a favor. Gracias. Don Iago Pereira, por o BNG. Informes técnicos favorables, a favor. Procedemos á votación, votos a favor, unanimidade. Pasamos ao punto número 4 do día,
que é o expediente 148/2026, Reglamento de Honores e Distincións. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Bueno, xa tiñamos traído a aprobación inicial a este pleno, no que xa se comentou que se trataba dunha corrección de erros ortográficos, rectificábamos o texto para facer esas correccións. Tamén se estableceu un período de carencia de 6 meses previo ás eleccións para poder propoñer ou outorgar calquera galardón, e tamén incluíamos un novo galardón que é a medalla ao mérito do Camiño Portugués. Hoxe o que traemos é a aprobación definitiva dese regulamento. Por todo o exposto, previo dictame da Comisión Informativa, propoñemos e levamos ao pleno a proposta de acordo. Primeiro, proceder á aprobación definitiva da modificación do Regulamento Especial de Protocolo e Ceremonial do Concello de Baiona. Segundo, ordear a publicación do acordo de aprobación definitivo e o texto íntegro do presente regulamento para o seu xeral coñecemento no tabuleiro de anuncios do Concello e no boletín oficial da provincia, tal e como dispón o artigo 70.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladoras das bases de réxime local. Así mesmo, estará a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello. Terceiro, ordenar a remisión á Administración do Estado e ao Departamento competente da Comunidade Autónoma no prazo de 15 días dende a aprobación, copia do acordo definitivo de aprobación e copia íntegra do texto de modificación da ordenanza, así como copia integrada autenticada dos mesmos. Moitas gracias. Don Carlos Gómez. O Partido Socialista vai votar a favor. Don Diego Pereira. Ben, como xa fixéramos na aprobación inicial, nos vamos a absternos, non se trata de novo de abrir o debate como na outra vez, porque xa se fixo, pero bueno, basicamente o que resaltamos a outra vez e queremos volver a resaltar é a cadencia esta dos 6 meses, que sí que nos parece apropiada, máis alá de que en sí todo o que compete a honores e distinciones do BNG, pois entendemos que había que darlle unha volta e non telo tan, digamos, tan presente ou tan de primeira orde a nivel político e institucional. Nos vamos a abster. Procedemos á votación. Votos a favor. Abstencións. Non hai votos en contra. Punto número 5, expediente 2274 do 2026, é un convenio sobre o bombeo de Santa Marta. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Pois seguimos traballando na calidade das augas tras traer hai pouco tempo o convenio para realizar a mellora da ETAP, da potabilizadora, mellora e ampliación, na que se vai facer unha inversión de 2.300.000 euros, co que se iba a mellorar a calidade da auga e se iba a facer un mellor aproveitamento. Pois agora o que traemos tamén é un cambio de ubicación das bombas de auga que están en Santa Marta, que se van a cambiar para o lado do outro lado da estrada, pero tamén se van a cambiar de por sí as bombas, o que vai a facer que haxa unhas notables melloras, que tamén o que se vai a conseguir é que se eviten os atascos. Neste caso estamos falando dunha inversión de 3.065,84 euros, no que o Concello vai aportar un 20%, e o resto vai a ser cofinanciado pola Unión Europea a través do Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural, FEADER. A vista do informe conxunto de Secretaría de Intervención, propoñemos, tras previo dictame da Comisión Informativa, elevamos ao Pleno o seguinte acordo. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre Augas de Galicia e Baiona para execución da actuación modificación do bombeo de augas residuais en Santa Marta, Baiona, entre Augas de Galicia e o Concello de Baiona, cofinanciada pola Unión Europea a través do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional, FEDER, no Plan Estratégico do PAC 2023-2027, entre Augas de Galicia e o Concello de Baiona.
Segundo, designar a todos os efectos como responsable do Concello no presente expediente a don Jesús Vázquez Almuíña. Terceiro, trasladar o presente acordo de adhesión a Augas de Galicia aos efectos oportunos. Muchas gracias. Ten a palabra don Carlos Gómez, polo Partido Socialista. Moitas gracias. Bueno, traise unha proposta que ven, se non recordo mal, unha obra do ano 18. Estaba prevista para unha 18, que se falou co alcalde de entonces, o señor Rodal, falouse co alcalde do mandato anterior, conmigo mesmo, para executar esa obra no ano 20. Entendo que sufriu modificacións, a parte de incluso buscar financiación de fondos FEDER, porque se non recordo, estou falando a Prox, creo que había unha inversión de 100 e pico mil euros largos naquel momento, e había un problema do dominio onde se iba a instalar esta nova infraestructura, que as modificacións pertinentes, polo tanto, benvida sexa, aínda que sexa tarde, esta nova infraestructura. Polo tanto, non é algo novo, non é algo de iniciativa solamente municipal, xa era un tema que viña e estaba pendientes desa inversión por parte de Augas de Galicia no seu momento. Imos votar a favor. Don Iago Pereira, por BNG. Sí, nós tamén vamos a votar a favor. Un matiz simplemente, señor Albert, dixo ao outro lado da estrada e, bueno, realmente vai, digamos, no aparcadoiro. Pero, bueno, en fin, que é como debe ir. Pero, bueno, en fin, é un pequeno matiz. Sí, doña Ruth Álvarez. Sí, bueno, era un pouco por o tema, digamos que o tema de ter que cortar o tráfico ás veces por temas de facer obras ou melloras ou calquera historia, e agora con iso que se vai a conseguir que non haxa que cortar, non? Respecto de si se cambiou ou non o proxecto, entendo que pode ser que é verdade que empezara no ano 2018, según dice vostede, había outros importes nos que se traballaba. Evidentemente, se estamos falando agora mesmo dun importe de 303.000 euros, pois o proxecto non pode ser o mesmo. De todos os xeitos, penso que non falei en ningún momento de se foi iniciativa municipal ou non. Penso que o que falei foi de melloras de infraestructuras. Neste caso, o que estamos falando é de unha actuación no ámbito do saneamento e depuración das aguas residuais, que ten por finalidade contribuir á execución do bo estado ecolóxico das augas, co que se vai a fomentar a reutilización das augas depuradas, sempre cando sexa viable, que é o que nos piden. Entón, iniciativa municipal, eu vou non deixar en traballo municipal, que é o que estamos a facer, o que fan tamén os nosos técnicos, e o que finalmente se consigue con ese traballo é traer o que hoxe se está traendo aquí, que non deixa de ser o fin e o obxectivo, unha mellora da que nos vamos a beneficiar todos os veciños de Baiona. Se quere poñer algún tipo de medalla, non sei, a que ven o seu comentario. Don Carlos Gómez. Moitas gracias. Medallas ningunhas. Sigue co seu autobombo, expliqueille cal era a situación desta mellora desta infraestructura naquele espacio que digo que ven dende fai moitos anos, e que votamos a favor porque precisamente é unha mellora, e non digo que non que sexa unha iniciativa municipal, digo que o Concello, como se fixo no seu momento cos alcaldes naquel momento, bueno, pois prestouse toda a colaboración posible con Augas de Galicia para a mellora desta infraestructura, nada máis. Don Iago Pereira, non fai comentarios. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Bueno, temos os informes de intervención sobre o período medio de pago. Ademais, todos os tamén os acordos e demais tamén os teñen, non? Entramos en rogos e preguntas. Rogos, se lles parece. Estamos por rogos. Don Carlos Gómez.
Sí, bueno, rogamos que se limpie o camiño de Iradas en Fontes, porque despois de meter por rexistro unha veciña para a limpeza da súa finca solicita a limpeza dese camiño que é municipal, que se faga na maior brevedade posible para prever os incendios ou posibles incendios. Por outro lado, rogamos se señalice no paseo, na zona nova do Paseo de Baredo, na parte de abaixo, se señalice para que non se utilicen, neste caso, as bicicletas, porque non deixa ser un paso peonil. No Paseo de Baredo, no Paseo de Madeira de Baredo. Sí que rogamos tamén, que se este pendiente, porque non sabemos exactamente o que está a pasar, que o Servicio de Atención a Domicilio, que está vendo queixas por parte dos usuarios, que diga tamén que parece ser que hai coordinadoras de baixa, estas cousas, está vendo algunha que outra, non digo deficiencia, pero sí que problema, e que, que se fale ca empresa e que se intente solucionar a maior brevedade posible. Non temos máis rogos. Don Iago Pereira, rogos. Sí, o rogo por parte do BNG é que xa en algunha ocasión xa o trouxemos, pero que por favor se controlen e se faga un seguimento, ese aposte de verdad polo mantemento e a situación que presentan algúns composteiros no Concello, que realmente é moi mellorable ou dun estado deplorable. Moitas gracias. Pasamos a preguntas. Nos temos registradas, creo que 2 preguntas do Partido Socialista. Por parte do Bloque non temos. Por que se estimou o Festival Ondas como proposta para Baiona? Neste Concello recibimos os promotores dese festival e quedamos de madurar o proxecto. Siguiente. Por que se decidiu modificar a data deste festival? Perdón, deste festival. Por que se decidiu poñer... Hai unha pregunta máis extensa. Quere facela toda a xunta ou vai a querer dividila en partes ou... Non sei realmente como está metida, así que se mandaron relacionado con este tema concreto, se fixeron 3 preguntas. Neste caso, por que se decidiu modificar? Próximamente faremos a presentación da programación. Algo máis? Si, non contestou a pregunta. Preguntamos por que se decidiu modificar a data do festival, non dixo nada, e que artistas están contratados, está dicindo que vai facer unha próxima. Non lle estou preguntando canto van. Vostede di que eu cambiei a data do festival. Había anunciada algunha data para este ano? Se non había anunciada ninguna data, non hai ningún cambio de data. Non hai ningún cambio de data. Estou dicindo que próximamente se fará a presentación. Se non estaba presentada a programación, non había data. Entón xa vai implícita a contestación a primeira. A presentación da programación vaise facer dentro dunhos días, co cal non había data que cambiar. Bueno, se lle fai esa pregunta, señora Álvarez, porque vostedes, o Festival Entre Praias, que creo que esta terceira edición, se non me equivoco, non a fan normalmente no mes de xullo, verdade? No 11 de xuño, creo que, non? De julio. Ou xullo. Señor Gómez, houbo, como vostede dixo, 2 edicións anteriores e ningunha coincidiu na data. Unha fíxose en agosto, precisamente se cambiou aí, sí, por un triste accidente no que morreu un mariñeiro de Baiona,
E o ano pasado escolleuse unha data e este ano escollemos outra data. Non hai cambio de data, nin se anunciou ningunha data. Se non se anunciou ningunha data, non hai cambio de data. Perfecto. Moitas gracias a todos. Fora de registro vamos a facer unhas preguntas. Gustaríanos saber, neste caso, se imos a ter retén forestal para este ano, se o Parque do Areal está a cumprir cas medidas de seguridade, estáse facendo un movimento de area en Santa Marta. Queremos saber, primeiro, se se está poñendo area en doutro espacio ou solamente se se está movendo area e, ademais, hai autorización para iso. Se queren contestar ahora ben e, senón, pois, Moitas gracias. deixamos No próximo que pensen pleno, as respostas no para próximo o próximo pleno, mes. Si en vez de por 2 pusieran 6, se podrían haber contestado, pero solo hai 2, entonces para o próximo pleno. Son difíciles, sí. Don Iago Pereira. Sí, a ver, nos temos dúas preguntas. A primeira é cal é a razón de non traer a pleno as modificacións das delegacións de competencias dos componentes do goberno, ata onde nos entendemos deberían pasar por pleno. E a segunda é preguntar si realmente ese gran proxecto para a avenida de Sabarís que levan cocendo durante casi 3 anos era parchear os buratos que tiña a estrada na rotonda. Moitas gracias a todos. Bo día.